Dona Lara Méndez López, alcaldesa do Concello de Lugo, don Xavier Arias Fouz, delegado territorial da Xunta de Galicia, dona Isabel Rodríguez López, subdelegada do Goberno en Lugo, don Jesús Vázquez, presidente da Asociación de Veciños da Milagrosa, don Pablo Rivera Capón, compañeiro deputado da Área de Promoción Económica e Social da Deputación de Lugo, membros da Corporación Municipal que hoxe nos acompañades, membros tamén da Comisión Organizadora, demais representantes de entidades asociativas que xa nomeou Jesús fai un momento, veciños e veciñas e, en definitiva, amigos e amigas. Boa tarde a todos e a todas. E benvidos e benvidas a esta nova edición da Feira do San Cidre, do San Isidro da Milagrosa, do ano 2021. Unha feira que, con todas as precaucións aínda necesarias, volve a parecerse máis o que sempre foi ao longo da súa historia e que hoxe tamén tanto necesitamos. Ledicia, xuntanza de xente, boa conversa, boa comida e, sobre todo, o mellor escaparate para poñer en valor a tradición rural da nosa querida provincia. Como xa sabedes, os moitos que repetides visita ano a ano e como descobren os que se achegan por primeira vez, esta feira reivindica a gran calidade dos produtos de proximidade, das materias primas do noso rural, do traballo dos nosos produtores e tamén dos nosos artesáns e artesás. É, xa que logo, un acontecemento que mestura o económico co cultural, que pon en contacto o rural e o urbano, que coida as tradicións, pero que traza tamén liñas de futuro. Porque nós, e vós tamén, queremos en Lugo un futuro no que o noso rural siga vivo, como sempre estivo, ao longo da nosa historia. Un rural capaz de xerar emprego estable, que lle permita aos mozos e ás mozas que o desexen desenvolver o seu proxecto de vida nos seus povos, nas súas vilas, nos seus concellos. Un rural con servizos, nos que o ciclo vital das persoas vaia dende a escola infantil ata unha residencia de maiores ben cuberto por servizos públicos de calidade. Educación, benestar, sanidade universal de calidade, accesibles a todos e a todas, e deseñados tendo en conta as características do noso territorio. E todo isto pasa tamén por promover a actividade económica dos sectores como son o noso sector primario ou a nosa artesanía, sectores que aportan produtos de calidade cada vez máis valorados sobre os que se construe unha oferta de gastronomía e de turismo que ten situado a nosa provincia nun lugar preferente de destino, tanto en Galicia como no conxunto de España. Na vida, as cousas, cando son boas de verdade, raramente ocorren por casualidade. Os bons resultados son o froito do traballo ben feito. E hai que recoñecer o traballo da Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais do barrio da Milagrosa, responsables de organizar esta feira que cada ano acada maior proxección. Dicía eu antes que aquí se poñen en valor todos os produtos do noso agro, o queixo, o mel, a verdura, a froita. Percorrer esta feira é como facer unha viaxe por toda a provincia de Lugo camiñando só uns poucos metros. É algo moi acaído coa historia deste barrio, co barrio da Milagrosa, que naceu e medrou con xentes que chegaron de todos os puntos da provincia de Lugo. Xente que mantén aínda hoxe as hortas familiares no seu lugar de orixe, da súa familia. Xente que sabe que o mellor xeito de impulsar os hortos urbanos ou un urbanismo máis sostible pasa por manter vivas as tradicións dos avós, por coidar as raíces. Este é un barrio con personalidade propia, moi pronunciada. Non hai tanto tempo os seus veciños e veciñas falaban de ir a Lugo, cando tiñan que facer unha xestión no centro da cidade. Hoxe este barrio tense convertido nun exemplo do dinamismo veciñal á hora de reclamar ou propoñer melloras para o barrio, pero tamén para o conxunto da cidade e de todo o concello de Lugo. Fiel precisamente á súa orixe de barrio aberto e acolledor, a Milagrosa é hoxe tamén un exemplo de integración, de convivencia de diferentes culturas, que está marcado neste eido tamén polas liñas do que debe ser a nosa vida cidadá.
Eu hoxe teño a honra de ser a pregoeira desta feira. É unha distinción que agradezo profundamente, Jesús, e dende que asumín responsabilidades na Deputación de Lugo, tiven a oportunidade de coñecer algo mellor este barrio, de estudiar as propostas dos seus veciños e de traballar coa súa asociación, de impulsar cuestións relacionadas co turismo, coa hostelería, co comercio ou coa propia organización desta feira. E estar hoxe aquí supón para min unha oportunidade para dar as gracias precisamente por todo o traballo de colaboración dos últimos anos e para garantir tamén o meu compromiso persoal e o compromiso da institución a que represento para seguir colaborando nun futuro. Pero xunto con esta relación de carácter profesional, a Milagrosa ten para min tamén un importante significado personal, porque os políticos tamén somos persoas e algunha vez fomos nenos. E na miña infancia, a Milagrosa era o barrio onde visitar os meus tíos Manolo, a miña tía Mari e os meus primos Alberto e Marcos, que estaban fai un anaquiño aí fora, veciños aínda hoxe de aquí, deste barrio. Xa vos podedes imaginar que daquela, para unha nena como a min, que viña dende Antas de Ulla a Milagrosa, era prácticamente unha aventura, un cambio e unha viaxe cargada de ilusións. A Milagrosa, o San Isidro, o voso San Cidre, era ademais para os nenos e nenas de aquel momento unha antesala das festas máis importantes do ano, do San Froilán. Así que para min, as festas da Milagrosa, o San Isidro, eran á vez festas e anuncio de máis festas, de máis alegría, de máis xuntanzas familiares, de máis cariño, de máis sociedade. O inicio da traca final en definitiva que remataba co verán, entre risas, música e xuntanza coa familia. Eu síntome moi afortunada de estar hoxe aquí e síntome moi afortunada tamén de que a miña actividade política me teña permitido engadir a todos eses fermosos recordos da miña infancia novas vivencias que anovan continuamente os meus lazos con este barrio e con vós, cos veciños e veciñas del. E penso que é tempo de deixar de falar, de non continuar abusando do voso tempo e de deixar estes folios e tamén este micrófono para poñerme a desfrutar con vós desta magnífica feira na que ademais nos acompaña o tempo, así que moitas gracias e vos San Cidre.